No pleno do próximo xoves día 30, a Corporación Noiesa debaterá a proposta do Goberno para habilitar varias liñas de decreto que permitan o pago de facturas sen consignar. A intención do Executivo é sufragar ao redor do 77% da débeda pendente con cargo posadicional, o remanente de tesourería e o aforro derivado das medidas de contención do gasto aplicadas dende o cambio de Goberno. En torno a 260.000 euros, que supón o 24% desta débeda, vaise poder pagar gracias a fondos procedentes dunha subvención da Deputación da Coruña, que é un pos adicional e, polo tanto, vai permitir o pago destas facturas sen consignación do Executivo que dirixía Santiago Freire. Froito tamén dunha política de aforro e de reducción do gasto que se implementou dende a chegada deste Goberno, vaise poder facer fronte a 210.000 euros desa débeda, que supón aproximadamente un 20%, e do remanente de tesorería vamos a dedicar en torno aos 400.000 euros para pagar esa deuda. Ainda así quedaría pendente o pago de facturas por valor de 250.000 euros a empresas eléctricas ou gastos de difícil xustificación. O criterio para priorizar unhas sobre outras foi a necesidade de cobro de pequenas empresas e provedores locais, que en algúns casos acumulan 2 anos de atraso nos pagos. Hai moitos gastos que non foron conformados polos concelleiros ou polos servicios correspondentes e, cando menos, hai que analizar porque xa se encontrou en algún caso algunha factura que non correspondía pagar. O criterio, polo tanto, é pagar a maior parte de facturas de empresas locais e pequenas empresas que teñen a necesidade de cobrar. Nós somos sensibles con esta circunstancia, creemos que é moi importante porque hai moita xente a que se lle debía bastantes facturas, non só deste ano, sino de anos anteriores, ata de 2 anos anteriores, aparecen facturas sin pagar de ata 2 anos anteriores, e iso, como todos comprendemos, pode chegar a asfixiar a unha empresa local que ten un tamaño donde facer frente a este financiación á administración, por así decirlo, porque ao final é unha financiación á administración, pois lle pode ser moi costoso. A intención do Executivo é asumir os pagos restantes de cara ao próximo exercicio e, unha vez superado este bache inicial de pouca liquidez, avanzar cara á estabilidade financeira do Concello, que permita a posta a punto de moitas infraestruturas e servizos básicos na actualidade deficitarios.